Con que constituímos a Comisión Electoral das Cidades. O Bloque Nacionalista Galego é a alternativa frente ás políticas que defenden tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, que as podemos ver expresadas pois nos orzamentos do Estado ou nos orzamentos da Xunta, e nos creemos que tamén os concellos teñen que ser contrapeso necesario dende as institucións municipais frente a esta política, estas políticas que, polo tanto, van contra a maioría social. Nos creemos que temos que ser ese contrapeso. Os municipios non poden convertirse, os concellos non poden ser miméticamente a repetición das políticas que se están practicando dende o Goberno Central ou da Xunta. Sería unha auténtica catástrofe para todos. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego si é a garantía para impedir que o Partido Popular leve aos concellos a política que está a facer na Xunta. O Partido Popular nos está propoñendo levar aos concellos a política que fai na Xunta. Pois nos lle decimos aos cidadáns e cidadáns que o pensen, porque a política, de logo, de mala xestión, de resignación e de impotencia, só faltaría tamén que a levaran os concellos. Nos creemos que os concellos teñen que ser institucións que contribúan, como digo, a modificar a fondo esas políticas contrarias, como digo, á maioría social. Pódese defender e débese defender dende os concellos tamén os intereses xerais de Galiza. Como non, ante problemáticas como a de Vulcano, como non vai a ter un papel a institución municipal? Frente a un decreto como do Carbón, como non vai a ter un papel a institución municipal? Como non vai a ser diferente a política que se practique desde un concello para buscar saídas favorables a esos problemas? No sector lácteo, nas infraestructuras, naturalmente tamén os concellos teñen que ser axentes políticos que defendan os intereses xerais. Por suposto, daremos debate sobre un modelo de financiamento municipal inxusto para a nosa Galiza. O faremos dende a ética e dende a honestidade. Dende logo, hai que decirlle ao señor Núñez Feijóo en concreto, tamén ao Partido Socialista, ¿no? A ética non se pacta, a ética practícase, e polo tanto estamos diante dun auténtico espectáculo en cuestións como do transfugismo, donde ao final todo se reduce entre Partido Popular e Partido Socialista o de sempre, e ti máis. O problema está en que nin siquera asinando un pacto como este cumplen ca palabra dada aos cidadáns, ¿no? E polo tanto estamos en situacións de logo tremendas desde o punto de vista de que credibilidade pode ter que non cumple nin siquiera o que asina. Por último, comentarei que nós temos demostrado nos gobernos municipais que si somos capaces de facer outra política, temos balance que ofrecer, balance, e lle ofrecemos aos cidadáns. Podemos facer políticas diferentes, gobernar de forma diferente e, dende logo, transformar a realidade nun sentido positivo para a maioría dos cidadáns e das persoas que viven en esos concellos. Por lo tanto, concluyo, nos abordamos estas eleccións municipais sin, dende logo, poñernos ningún tope, con todo entusiasmo e estando convencidos de que os cidadáns si apoyarán a unha forza política que en este momento é alternativa ao bipartidismo español.